Bos días, benvidas, benvidos, grazas pola presenza. A ninguén se lle oculta que todo o que ten que ver co patrimonio é un tema complexo, non? É complexa a toma de decisións, é complexa a xestión e todo aquilo que xe alrededor do patrimonio nas súas diversas modalidades. Creo que tampouco a ninguén se lle oculta que con frecuencia o patrimonio suscita posicións, opinións, propostas que ás veces están encontradas e que por iso poden ser fonte de conflitos que nada benefician a consecución do obxectivo común que debe ser sempre a defensa e protección dos bens patrimoniais, non? E por iso, desde a primeira hora, cando desde a sección de Patrimonio e Bens Culturais, Rebeca Blanco Rotea, que era xa a coordinadora naquel momento, propuxo a Comisión Executiva que botásemos a andar este foro de Patrimonio e Sociedade, pois nos acollémolo con moito entusiasmo, debo dicirlo desde o primeiro momento. Mesmo sin saber naquel momento o alcance que logo acabaría collendo, non? Porque nos víamos como factores moi positivos naquela proposta inicial, por un lado, que se ponía o acento sobre un ámbito que efectivamente entendíamos que necesitaba unha reflexión feita de maneira plural, capaz de propiciar encontros e de propiciar consensos, non? Por outro lado, porque tamén na proposta viña xa dito que o primeiro paso sería deseñar unha metodoloxía propia que de maneira participativa, colaborativa, tivese en conta todos os puntos de vista, todas as perspectivas e, por tanto, podería ser tamén como unha especie de banco de probas nun intento de buscar foros, espazos no Consello da Cultura Galega que servise para conciliar intereses contrapostos que era unha necesidade na que xa nos viramos anteriormente, e casi sempre, debo dicirlo, tamén en relación co patrimonio, non? Iago acordarás de algunhas daqueles problemas en que había posicións moi encontradas entre os veciños, os xestores, as asociacións de defensa do patrimonio, etc. Por tanto, tiña esas dúas vantaxes para nós. Por outra parte, claro, este foro do desenvolvemento da guía como resultado del está no cerne da razón de ser do Consello da Cultura Galega, non? É dicir, non hai máis que lembrar que a primeira mención que se fai do Consello da Cultura Galega no propio articulado do Estatuto, no artigo 32, o que se di naquel momento é, de maneira moi escueta, pero con significado profundo, é que, posto que a xestión do patrimonio é algo que lle corresponde á comunidade autónoma e ao que a comunidade autónoma, ao que Galicia non vai renunciar, porque entende que iso forma parte do autogoberno, reclama para sí a xestión do patrimonio e di que a tal efecto se creará o Consello da Cultura Galega, non? Que xa ese pronunciamento no propio estatuto xa nos coloca este foro no propio sinal de identidade e nacenza, non? E, se iso non fose suficiente, a propia lei de creación do Consello da Cultura Galega xa na propia exposición de motivos volve a indicar que para poder realmente xestionar algo como o rico patrimonio cultural de Galicia fai falta un órgano deste estilo. E logo, en todo o articulado das nosas competencias, que sempre xiran de redor do patrimonio, debo dicilo, saliento e vou ler a analizar cantas cuestións se refiren ao patrimonio cultural, é unha das nosas competencias, e outra, non menor, a de levar aos poderes da comunidade autónoma informes e propostas no que surge preciso para a defensa e promoción dos valores culturais do povo galego. Por tanto, estamos casi pedindo que fagamos esta guía. En consonancia con iso, tamén a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que vostedes coñecen mellor que a min, salienta a especial relevancia do Consello da Cultura Galega como máximo órgano
de asesoramento e consulta dos poderes públicos da comunidade autónoma, non? Unha asesoría que tamén se indica no propio articulado da nosa lei, que non solamente temos que esperar que nos sexa solicitada, sino que nós podemos actuar motu propio ofrecendo eses informes, esa asesoría que ten logo que tomar as decisións sobre a gobernanza, non? Por esa razón tamén creo que se comprende facilmente, pois todo o que acaba de decir, desde o mesmo momento en que nace o Consello da Cultura Galega e que vai cumplir 40 anos dentro de nada, pois, o que daquela eran as ponencias e logo acabou sendo a sección de patrimonio e bens culturais, pois estas preocupacións polo patrimonio, pola conservación e pola defensa do patrimonio foi sempre unha liña no que o Consello sempre traballou ao longo de todos estes anos, xa digo, case 4 décadas, de maneira que a sección actual realmente é a herdeira de un traballo previo que xa foi avanzando desde o ano 1983, non? E a guía é un fito no noso camiño, é dicir, realmente nós vémolo como un fito importante, debo dicilo. Naturalmente non é o final do camiño, é dicir, é un fito porque a partir dela se poderán facer moitas outras cousas, non? Desde logo, eu vou rematar xa aquí, por un lado, indicando que tanto a sección como, sobre todo, a Comisión Técnica Temporal creada especificamente para conducir este proceso, traballaron intensamente desde o ano 2018, primeiro nesa definición metodolóxica e logo xa no propio desenvolvemento do foro, na redacción dos documentos, nas conclusións e na elaboración da obra que hoxe presentamos, e que non hai palabras, porque realmente non as temos, palabras suficientes para, por un lado, enxalzar o alto grao de desempeño e de compromiso con que todas as persoas implicadas estiveron traballando durante todo este longo período, no, que empeza realmente no ano 2018 e que dá como resultado pois, unha obra coral que creemos que é de grande importancia, non? Desde logo a gratitude para todos eles e a admiración tamén xunto coa gratitude polo seu traballo, xa digo, non hai palabras para poder expresalas. Tamén quería agradecer a todos os que compartides hoxe connosco o día da celebración e tamén os que no futuro nos axudarán a espallar esta obra, non? En todos os ámbitos interesados, que esperamos que sexan moitos, non? Sen máis, doi a palabra a Rebeca Blanco Rotea para que a representación de toda esa espléndida rede colaborativa faga a presentación dunha obra que aspira, creo que aspira razonablemente, porque veredes a calidade do traballo, aspira a trazar a folla de ruta na xestión do patrimonio galego no futuro inmediato e esperemos que con grandes resultados para un futuro non tan inmediato tamén. Moitas grazas, Presidenta. Bueno, para min e para moitas das persoas que estamos hoxe aquí, hoxe é un día moi especial porque rematamos efectivamente unha andaina que, como comentou a Presidenta, comezou no mes de outubro de 2018 cando na sección de patrimonio, unha vez aprobada esta iniciativa, comezamos a decidir que facer e como facelo. O cal xa supuso un ano de traballo moi intenso porque creíamos que tiñamos diante un reto moi complexo, necesario, difícil e que se o facíamos ben, pois podería mudar un pouco algunha das problemáticas que se viñan detectando arredor da xestión do patrimonio en Galicia. Por iso levamos a cabo este foro Patrimonio e Sociedade que hoxe se materializa, como dixo a Presidenta, nunha guía práctica da que únicamente tedes nas vosas mans
o que é a introdución que explica un pouco todo ese proceso e as conclusións que no seu momento, despois das jornadas que celebramos no mes de abril, foron remitidas á Comisión de Cultura do Parlamento de Galicia e ás institucións como a Consellería de Cultura, Educación e Universidades ou a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Ben, onte alguén desta mesma casa dicíame que non tiña claro se o que fixemos foi un foro. E, efectivamente, eu dicíalle que probablemente non fora un foro. Probablemente deseñamos algo diferente, un pouco baseándonos en toda a nosa propia experiencia no Consello da Cultura Galega, no tipo de actividades que se fan, na propia experiencia dos traballos da sección, fundamentalmente a partir do ano 2015, cando introducimos formatos máis de debate, como son os encontros monográficos co patrimonio cultural, pero tamén da análise doutras iniciativas similares a estas que se están desenvolvendo no Consello de Europa, na UNESCO ou en ICOMOS, moi relacionadas con isto que agora damos en chamar a gobernanza participativa do patrimonio cultural. Chamámoslle Patrimonio e Sociedade porque precisamente o que queríamos era atender a ese mandato das institucións internacionais que nos estaban pedindo que en todo aquilo que ten que ver co patrimonio tiñamos que incluir a sociedade. E nós, nesta análise, considerábamos moi importante que non incluir a esa sociedade sería deixar unha parte moi importante, que ao fin e ao cabo son aquelas persoas que demandan, consumen, empregan e viven no patrimonio. Por lo tanto, esa era unha parte básica e unha liña conductora deste foro. Ben, para el o que fixemos foi, como decía, valeirar nun traballo moi exhaustivo nese ano previo toda unha serie de iniciativas semellantes e poñer o servizo desta actividade o propio expertais das persoas que nese momento compoñamos a sección de Patrimonio e Bens Culturais. E decidimos facelo nese momento, e creo que é importante decirlo aquí, porque o ano seguinte tocábamos mudar a sección de Patrimonio, pero parecíanos importante que, de algún xeito, a sección anterior estivera representada nesta iniciativa recollendo precisamente todo o traballo que levaba feito nos 4 anos anteriores e tamén cando Iago Seara era coordinador da mesma. Ben, a actividade contou cunha amplísima participación por parte de todos aqueles asentes que en Galicia teñen algo que ver co patrimonio, coa xestión, co consumo ou co emprego do patrimonio como recurso. Polo tanto, nela estiveron representados desde as universidades, os organismos públicos de investigación, a administración, tamén os políticos a través dunha mesa política, as distintas industrias culturais, empresas, sociedade civil en xeral, a través das asociacións. Polo tanto, creíamos que o que se fixera deste foro fora plural, e fora multivocal e incluíra a todos os asentes que tiñan algo que decir. A coordinación correu a cargo dun equipo que foi o comité científico deste foro, formado por Cristina Sánchez Carretero e Teresa Nieto Freire, Juan Monterroso, Carlos Nárdiz ou Iago Seara. Algún deles eran persoas que formaban parte da sección anterior e outros continúan hoxe en día na sección de Patrimonio. E, ademais deles, contamos con ata 36 participantes articulados en 3 mesas de reflexións que, como digo, representaban a todos os asentes que en Galicia teñen algo que ver coa xestión do patrimonio. A xestión entendida de maneira integral e moi ampla, empregando ou encardinada no que se coñece como a cadea de valor do patrimonio cultural, que vai dende a investigación ata a recepción do patrimonio. Ben, vamos a deixar que pase. O que vedes aquí é unha presentación feita a partir do logo do que é un pouco a estructura que ten a propia guía que fixo a empresa Equinoccio
que desenvolveu tanto este logo como a propia maquetación, que, bueno, creo que é importante reseñalos porque fixeron as dúas un traballo magnífico. Ben, como decía, o foro artellouse en 3 mesas de traballo, que son estas mesas que vedes aí. A primeira mesa, que foi a coordinada por Cristina Sánchez Carretero e Cristina Sánchez Carretero e Teresa Nieto, denominouse Patrimonio, Políticas Públicas e Normativa Legal. Estaba centrada, basicamente, na análise das políticas públicas coas que contamos en Galicia, a normativa legal que temos na nosa comunidade, que ademais naquel momento era bastante recente, a Lei de Patrimonio Cultural, como sabedes, foi aprobada no 2016 sin consenso entre os partidos políticos, e como evolucionou esta legislación o Estado no que está actualmente, ou a cooperación interadministrativa ou a transversalidade, sempre analizada dende 3 eixos que son, como vedes aí, a cultura, o territorio e a economía, intentando abarcar todo o que ten que ver con isto dun xeito moi amplo. A segunda mesa, a mesa 2, foi coordinada por Carlos Nardiz e Iago Seara, e centrouse na xestión patrimonial, conservación, protección, promoción e difusión do patrimonio cultural en Galicia e analizou precisamente esta xestión atendendo aos diferentes patrimonios que temos na nosa comunidade que recolle esta lei de 2016. Dende o patrimonio monumental ata o patrimonio inmaterial ou os paisaxes culturais, que é unha das figuras que se introduce nesa lei de 2016. Focalizando en aspectos relativos á conservación destes bens, a súa protección e, por suposto, a todo o que ten que ver coa socialización e a difusión do patrimonio cultural. E respondendo a distintas preguntas, tales como se en Galicia, como é a xestión que facemos en Galicia en materia de patrimonio cultural, cales son os acertos que ten esa xestión e as eivas, interesábanos precisamente focalizar nas eivas para mellorar esa xestión, e facelo dun xeito, como digo, abranguente e o máis eficaz posible, para o cal partíamos desa análise do que se estaba facendo ben e do que se estaba facendo mal. A mesa 3, por último, para nós era moi importante tamén porque, digamos que era aquela na que focalizábamos sobre todo en todo o que ten que ver coa sociedade. Centrámonos no patrimonio, educación, formación e cidadanía. Estivo, neste caso, coordinada por Juan Monterroso e por min mesma, e pretendíamos analizar varios aspectos clave na situación do patrimonio en Galicia, como todo aquilo que ten que ver coa formación en materia de patrimonio, tamén coa educación formal e non formal, co xeito de xerar unha cidadanía patrimonialmente responsable e comprometida, o cal para nós era básico para que esta xestión mudara cara a unha mellor forma de facer. Non deixamos de atender, por suposto, a todo o que ten que ver co asociacionismo e coa implicación cidadá no patrimonio, así como o establecemento de redes de cooperación interinstitucionais, interadministrativas e multivocais. Esta mesa estaba totalmente aliñada co aquelo que comentaba ao principio, co que nos demandan as institucións como a UNESCO, ICOMOS ou o Consello de Europa. Unha gobernanza participativa en materia de patrimonio que ata o momento non se dá en Galicia. Ben, como desenvolvemos este foro? Pois, basicamente, o que fixemos é decidir toda unha serie de fases de traballo, como vedes, é moi complexo analizar todos estes aspectos e non podíamos facelo simplemente desde a sección de patrimonio, aínda que somos 15 persoas que formamos parte dela, era complexo analizar todo aquilo que nos parecía importante nesas 3 mesas, como digo, solamente cos medios co que contábamos no Consello da Cultura Galega. Polo tanto, deseñamos unha metodoloxía que se desenvolvía en diferentes fases de reflexión, análise que se ian encardinando entre sí. A primeira, como digo, foi a definición do foro que transcurriu entre outubro de 2018 e outubro de 2019, na que analizamos
todo aquilo que se nos demandaba a través das actividades, recollimos as demandas sociais e incluso, como decía, analizamos iniciativas semellantes a esta noutros espazos e lugares das que aprender e empregar como base no desenvolvemento da nosa propia metodoloxía. Presentamos o foro no mes de novembro de 2019 coincidindo co Día do Patrimonio e aí comenzou a andaina de reflexión alrededor destas 3 mesas que inicialmente rematarían no mesmo día de Patrimonio do ano 2020, pero que, pandemia mediante, tivemos que prorrogar 6 meses máis. Unha vez rematado todo ese proceso de análise, de elaboración de documentos, reflexións, produtos, etc., presentamos as conclusións nunha mesa, nunhas jornadas de debate que tiveron lugar no mes de abril de 2021, na que sometimos o traballo que fixemos a 3 expertos especialistas nas temáticas das 3 mesas que nos fixeran unha avaliación externa. Por lo tanto, tamén queríamos que nos fixeran unha crítica constructiva sobre se íbamos ou non polo bo camiño. E, antes disto, que non o comentei, na fase final do desenvolvemento das mesas tivemos unha mesa política cos representantes parlamentarios no noso Parlamento para un pouco tamén debatir con eles o que estábamos facendo, coñecer cal é a idea de patrimonio que levan nos seus proxectos políticos e un pouco poñer a disposición deles as conclusións do que estábamos facendo. Ben, o remate das xornadas, como digo, elaboramos unhas conclusións que foron entregadas ás institucións que participaron de todo este proceso e, finalmente, chegamos a hoxe, que é a quinta fase de todo o proxecto, que é a publicación desta guía práctica na que estivemos a traballar, traballamos durante ese ano e medio, pero no produto final traballamos entre o mes de abril e o mes de xullo, e aquí, por suposto, quero dar as grazas a todos os participantes polas aportacións e tamén o traballo de edición e de maquetación que fixemos por unha parte da coordinación e por outra parte da empresa Quinocio, como decía. Ben, como vedes, todo isto é resultado dun proceso no que no traballo conxunto das 3 mesas derivamos nunhas xornadas, nesas conclusións que, como digo, e nunha guía práctica. Tedes as conclusións neste documento que vos ensinei, pero creo que de todo o que se fixo e de todo o que concluímos, podemos decir que todos os asentes que participamos, incluídos tamén na mesa política, demandamos a elaboración dun plan autonómico patrimonial para Galicia, baseado posiblemente no modelo dos plans nacionais, pero adaptado á nosa comunidade autónoma, e para eso, como tamén insistirei no final, temos precisamente xa todo o traballo de base feito, é dicir, temos xa a análise que hai que facer para elaborar ese plan autonómico, que precisamente todo o traballo que temos nas guías, que ten na guía que ten o objetivo de ser unha guía práctica. Se isto se quisera facer, como digo, as institucións competentes, por suposto, consideran, Consellería de Cultura, Dirección Xeral de Patrimonio, etc., poden atopar nesta guía previa esa análise plural, cooperativa e un consenso, que creo que é algo fundamental e que, como digo ao inicio, por exemplo, non se acadou a hora de aprobar a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia do ano 2016. Isto é resultado dun consenso e, polo tanto, creo que é importante non esquecelo e telo en conta. Ben, que entón esta guía? Vale, creo que vai. Ben, unha vez que tiñamos todos os resultados, vou acabar de poñer isto,
Bueno, con todo o traballo desenvolvido no foro, xeramos moitísimos materiais, desde a identificación de liñas forza ata a elaboración de diferentes textos, os resultados de tarefas, etc. Pero isto era un traballo e un material moi complexo que non podíamos presentar en bruto pola súa extensión, heteroxeneidade e complexidade. Polo que decidimos buscar unha ferramenta de síntese que nos permitise presentar os resultados para as 3 mesas nun formato homoxéneo. Decidimos presentalo nun formato homoxéneo e para eso tomamos como modelo o documento elaborado pola UNESCO que se titula Cultura en crisis, guía de políticas para un sector creativo resiliente, que foi presentado no ano 2020. O que intentamos facer foi un documento que recollese ese traballo reflexivo e precisábamos para eso que fose un documento práctico co que establecer unhas recomendacións para mellorar a xestión patrimonial no noso territorio e reforzar a participación da cidadanía nen todo este proceso. Nese sentido, o documento ten distintas lecturas, é dicir, pode lerse de xeito independente cada un dos seus bloques ou de forma completa. Unha primeira lectura está focalizada no propio foro, é dicir, se explica que sentido deseño que sentido ten o deseño da mesma e a súa estructura. E esa sería a parte inicial, a introducción á guía. Ten unha segunda parte na que se presentan os resultados das mesas aglutinados en eixes temáticos que a su vez se dividen en ámbitos, que foi o que cada mesa definiu. Vale, esta mesa ten que focalizarse nestes eixes temáticos e a su vez cada eixo ten tantos ámbitos de actuación. Estes ámbitos temáticos correspóndense a cada unha das liñas forza determinadas por consenso nas mesas. E cada unha delas se corresponde cunha ficha cuxo deseño é común para todas as mesas, que é isto que tedes aquí. A terceira parte da guía mostra as conclusións do foro, que, como digo, é o documento que no seu momento xa se enviou a Comisión de Cultura do Parlamento, a Consellería de Cultura, Educación e Universidade e a Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. Este documento aglutina de forma sintética todos os aspectos clave que estas 35 persoas consideraron máis relevantes dentro de todo este proceso de reflexión. E, finalmente, recollemos tamén as conclusións das dúas actividades realizadas en paralelo e dentro deste foro, que foi a mesa política e as xornadas celebradas en abril. En canto aos obxectivos, a nosa intención é que non fora un documento pechado, é dicir, que non se concibe como un texto definitorio sobre como xestionar integralmente o patrimonio en Galicia, e isto é importante deixalo claro. Nós non estamos deseñando esa xestión, sino que o que estamos facendo, puesto que esa entendo que non é a nosa tarefa, sino que é unha tarefa das institucións. O que estamos facendo é, por un lado, facer a base para deseñar esa xestión, é dicir, todo aquelo no que deberíamos fixarnos á hora de mellorar a xestión anterior. Tamén servir de referencia sobre os retos que esta debe asumir e sobre as temáticas que preocupan a unha representación moi ampla de todos os sectores implicados na xestión do patrimonio. E tamén tratar de ofrecer algunhas orientacións sobre os posibles métodos de traballo en relación co patrimonio cultural. Tratamos de mostrar unha análise profunda da xestión do patrimonio en Galicia, identificando os ámbitos clave e as necesidades, o tempo que propoñemos algunhas recomendacións baseadas na propia análise, no coñecemento que os membros da mesa dende moitos campos e perspectivas teñen do sector e en toda a literatura consultada. En definitiva, o que queríamos era poñer a dispor do ecosistema patrimonial un documento que puidese axudar a construir o futuro da xestión patrimonial integral, plural e participativa en Galicia. Finalmente, a quen vai dirixida esta guía? A un público moi amplo. A todos os axentes implicados, insisto, na xestión do patrimonio en Galicia, como dixen antes, administracións públicas, organismos de investigación, universidades, asociacións, sociedade civil, etc. Pero, sobre todo, ten dous destinatarios en concreto, e agradezco que tamén estean aquí hoxe.
Por unha parte, os representantes políticos que son os encargados de establecer as políticas públicas que regulan a xestión do patrimonio e que establecen o seu marco normativo. E doutra, as administracións públicas que se encargan de materializar esa xestión patrimonial e son responsables da salvagarda do noso patrimonio. En ambos os dous casos, consideramos que o documento pode ser de grande utilidade e pode servir como punto de partida para abordar a elaboración dun plan autonómico patrimonial para Galicia. Ben, a estrutura, como comentaba, é esa que tedes aí. Cada unha das mesas ten un descritor, uns obxectivos, por suposto, a autoría das mesmas. É un documento coral. Polo tanto, o documento está realizado por 30 e tantas persoas, xa non lembro se somos 35 ou 34, pero non é un documento dunha única persoa, ni de varias, dous ou tres, sino que é un documento coral. Polo tanto, tamén ten a súa complexidade nese sentido, non? Despois, como digo, as mesas divídense en eixos temáticos, que tamén teñen un descritor, e cada un dos eixos temáticos en 4, 5, 3 ámbitos de actuación, dos cais damos unha idea forza, un descriptor, unha diagnose da situación en Galicia, unhas necesidades e uns obxectivos, ademais das recomendacións. E agora quería intentar, non sei se o conseguirei, mostrar como podemos aplicar esta guía, que creo que tamén é un elemento importante, non? Sobre todo de cara a eses interlocutores que nos gustaría que a tiveran en conta a hora de elaborar dende as ferramentas para mellorar esta xestión ou como traballar cun elemento patrimonial concreto. Ben, no caso de que se decida empregar este elemento para desarrollar ese plan autonómico patrimonial de Galicia, o que nos podemos facer é coller esta guía, imaginados, por exemplo, que queremos traballar no ámbito de como as políticas públicas poden ou deben enfocarse o desenvolvemento rural, non? Pois isto é analizado dentro do eixo temático 5 da mesa 1 e o ámbito de actuación 3. Entón, no caso dese ámbito temático, que basicamente é o patrimonio cultural como eixe das políticas de desenvolvemento rural, temos unha idea forza, un descritor, unha diagnose, unha serie de obxectivos, necesidades e recomendacións, como decía antes, non? A idea forza, neste caso, por exemplo, sería o desenvolvemento rural pode ser multifuncional e debe protexer os recursos naturais e culturais que conforman a súa base. En canto a diagnose, un dos aspectos que identificaron nesta mesa 1 é que a xestión eficaz das paisaxes culturais debe permitir manter a biodiversidade, os valores culturais do territorio e debe combinar estrategias regionais e locais. Como obxectivos, se collemos, por exemplo, o obxectivo 1 desta guía, diría que debemos integrar aspectos sociais, culturais e naturais das dinámicas de desenvolvemento local sen contabilizar únicamente os valores desde o punto de vista económico, ou impulsar o desenvolvemento económico multifuncional coa promoción de diversos sectores económicos e non só do turismo, que é algo que está pasando en Galicia. Como necesidades, a necesidade 1 sería mellorar a contorna rural a través das estrategias de desenvolvemento, de ordenación territorial e protección e difusión patrimonial, para así mellorar a calidade de vida que temos sostible en termos sostibles das poboacións en perigo de desaparición, é dicir, empregar o patrimonio precisamente para reverter a situación de despoboamento e de abandono, por exemplo, dos espazos agrarios que responden a sistemas de explotación tradicional. Como recomendacións, traballar transversalmente no desenvolvemento rural coa ordenación do territorio e a protección do patrimonio cultural e natural. Poderíamos ir así con cada un dos aspectos que teñamos que desenvolver nese plan. E se nos vamos a un caso concreto, escollimos, por exemplo, o caso de Vigo. Eu son de Vigo, entón, bueno, pues, poderíamos escoller moitos en Galicia, pero escollemos este
Sabemos que nos últimos anos o Castro de Vigo, que é un elemento moi complexo, como prácticamente calquer elemento patrimonial, como pode pasar na cidade de Santiago, onde temos unha suma de diferentes patrimonios que ao longo do tempo se van ocupando este espacio, non? Desde un castro, un castelo, unha fortificación moderna, ata a ocupación posterior, bueno, pues por espazos de parque, de lecer, etc. Ben, se queremos abordar a posta en valor deste elemento, podemos facelo de maneira unidireccional e dende arriba, exclusivamente promovido pola xestión administrativa local, ou podemos facelo de xeito participativo, que é o que promoven, como decía ao principio, institucións como a UNESCO ou o Consello de Europa. Ben, se nos collemos a mesa 3 e o ámbito de actuación 1, que se centra na gobernanza e participación, vai nos decir como debemos facer esa proposta de recuperación patrimonial do Castro de Vigo empregando ferramentas de gobernanza participativa, ¿no? E aí, bueno, pues podemos ir acudindo a como deberíamos traballar coas comunidades locais neste entorno, como facelas, como integralas, que demandan elas, que necesidades temos, etcétera, etcétera. Entón, un pouco, podemos ir facendo isto con prácticamente calquera elemento e co desenvolvemento de calquera ferramenta utilizando a guía práctica como modelo. E, bueno, creo que con isto un pouco mostramos toda a complexidade. Espero que por un lado, puidéramos ser capaces de deixar patente todo o traballo que hai detrás. Para min é moi importante remarcar ese traballo cooperativo que se fixo e, por suposto, agradecer ao Consello da Cultura Galega, a súa executiva, que apoiara este proxecto, que nos deixara facer, é dicir, que eu tamén insistir en que o Foro de Patrimonio é algo que se deseñou a sí mesmo, desde a propia sección, pero tamén logo desde a aportación dos diferentes participantes nas mesas, e que o produto final é un produto consensuado, insisto, e iso é importante. Moitas grazas. Moitas grazas. É o momento das preguntas, dos comentarios. Sole. Un segundo. Perdoa que che traen o micro. Antes de comenzar a falar, é ben que cada un diga o seu nome para que quede registrado na grabación. Vale. Sole Fellosa, Rede do Patrimonio. En primeiro lugar, dende a Rede do Patrimonio, queremos agradecer ao Consello da Cultura, a Rebeca en particular, e tamén a todas as persoas que coordinaron cada unha das mesas, por ter tenido en conta o movemento asociativo de Galicia. É a primeira vez na historia do movemento asociativo en que se nos implica desta maneira, e entón queríamos deixar constancia en público de que agradecemos profundamente que se nos tratara como se nos tratou e que se escoitara o que quixemos decir con total e absoluta liberdade. Agradezo tamén agora as explicacións que diches, Rebeca, porque evidentemente tendo detrás tantas asociacións, pois evidentemente agora cando esta guía chegue ás mans de todas elas van xurdir todas estas preguntas. Entón, por exemplo, agora cando plantexabas un exemplo concreto, non? Eso xa me deixa sin preguntas, porque era exactamente a que iba a ser, porque sei que era que me iban a trasladar. Entón, simplemente o que quería era facer público o agradecemento por parte da Rede do Patrimonio de que se tivera en conta o tecido asociativo para esta iniciativa, que estamos seguras que é a primeira vez, que é única, porque é a primeira vez que se realiza desta maneira, onde hai tantos axentes e onde, polo menos, o tecido asociativo temos a sensación de que estamos no camiño correcto de como se deberían de facer as cousas. Así que, moitas grazas.
Bueno, grazas, Sole, polas túas palabras e estender a Rede Galega de Patrimonio, dende logo, agradecemento a participar. E despois, todo o traballo, eu, bueno, non insistín antes nesto, pero a verdade é que foi un traballo moi complexo, porque estivemos constantemente pedindo pois respostas, tarefas, textos, guías, etcétera, e todo o mundo respondeu, e a Rede Galega de Patrimonio respondeu de xeito magnífico. Para nós era un reto, pero ademais eu quería insistir no documento. Unha das cousas que intentei, xa non me lembro se foi na introdución ou no limiar, ou porque foron moitos textos, pero sí que intentei deixar claro que precisamente foi a sociedade civil e foron as asociacións as que nos puseron a liña de que non estamos facendo en Galicia unha gobernanza participativa co patrimonio. Polo tanto, que nos tiveramos feito este foro e esta guía, precisamente é porque creo que a sociedade civil adoptou un empoderamento. Non digo que antes non existira un asociacionismo en Galicia, pero sí é certo que nos últimos anos está facendo súas as problemáticas alrededor do patrimonio. E iso nos fai ver as institucións que algo non estamos facendo ben. É dicir, non temos unha boa, non digo relación, pero sí comunicación entre o que se fai no patrimonio e o que demanda a sociedade alrededor do patrimonio. Polo tanto, creo que de xustiza, no ano, xa non lembro se foi no 2015, Iago, cando Iago era coordinador, púsose en marcha precisamente unha reunión aquí no Consello da Cultura Galega con moitas institucións, antes de que se constituíra a Rede de Patrimonio, precisamente para escoitar as demandas, etc. E esa reunión é o sérmolo, en parte, deste foro. Polo tanto, dende o Consello tamén agradecer a vosa participación e que nos puserades no camiño. Máis intervencións? Ninguén se anima? A ver. Hola, bo día. Carlos Samuel, da Universidade da Coruña. Simplemente quería tomar a palabra para parabenizar a todos os que e as que de algún xeito ou do outro pois colaboraron en que chegara a finalmente bo porto esta iniciativa que xa casi se perde na memoria ao momento do seu inicio, non? E era unha iniciativa realmente complexa e difícil. Eu vía as tres armadanzas desta idea, non? Que eran Cristina, Rebeca e Teresa, as vía metidas nun berenxenal bastante grande, porque hai que decir que non era fácil o plantexamento que se fixo de traballo, a metodoloxía que se seguiu, e daba bastante, polo menos a mí me daba bastante medo, non? Ver as dinámicas nas que se podía chegar a incorrer, pois se non se levaba a cousa coa templanza e a valentía necesaria como finalmente fixestes, non? Entonces eu quería non só agradecer a todos os participantes e as participantes no foro, sino especialmente a volas tres. É unha pena que Teresa non pode estar hoxe aquí connosco. Seguro que o está seguindo desde a casa. En todo caso, tamén, ademais deste agradecemento, tamén me parece importante sinalar que o traballo e o esforzo feito non é un punto de chegada, sino que debe ser un punto de partida, non? Penso que hai que facer un esforzo de difusión da guía entre a sociedade civil, ou como lle queirades chamar, entre as asociacións, as persoas, as institucións, para que non quede ese esforzo precisamente metido na hemeroteca do Consello da Cultura, non? E ese traballo non só debe ser de difusión, sino tamén de acompañamento, de seguimento, porque hai que mallar moito na xente para que realmente poda non só comprender o que aí está escrito, sino tamén interiorizalo e aplicalo na práctica, non? Que ese é o verdadeiro
o verdadeiro desafío de todas estas cousas, non? Conseguir que realmente sexan entendidas e aplicadas despois no día a día, especialmente, todo hai que dicirlo, especialmente na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, non? Que eu penso que debería e ten moitas ferramentas postas nesa guía para que poda aproveitar o esforzo colectivo que se fixo no Consello da Cultura. Creo que seguindo ademais moi ben o espírito institucional que anima esta institución, precisamente de suxerir, acompañar e darlle as luces largas á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para que poda facer unha política patrimonial á altura do país e dos desafíos que temos como sociedade, non? Entón, bueno, pois creo que tamén había que aproveitar este momento para lanzar de novo pois ese rogo á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para que aproveite todas as potencialidades que ten esta guía práctica e que poda, dese xeito, mellorar na medida do posible todo o que se está a facer na administración activa de cuidado do patrimonio cultural, que é moito que se pode facer aínda, non? Mais nada. Moitas grazas. Alguna intervención máis? Ben, pois só me queda dar as grazas de novo a todos os que estiveron detrás deste proceso, a todos vos por acompañarnos nun día que para nós é moi especial, e como dixen antes, recollo tamén as últimas palabras de Amoedo, no sentido de que necesitamos tamén toda esa rede humana, toda esa rede participativa, para intentar chegar ao obxectivo de que esta guía sirva para trazar a ruta de como debe ser xestionado o noso patrimonio de agora en diante, non? Quer dicir que, efectivamente, nós sabemos que os nosos informes e as nosas propostas non son vinculantes para o goberno, pero, bueno, de alguna maneira, o amparo institucional que nós temos xa desde o propio estatuto, desde a propia lei de creación do Consello, sí que nos dá unha forza que debería ser tida en conta. Pero eu creo que neste caso, moito máis que a forza institucional que pode ter o Consello da Cultura, está na forza que ten que ter este enorme colectivo humano que por representación formou parte deste proceso e que lle dá ao documento un valor que non tería de ninguna maneira se emanase dun reducido número de persoas, por moi significadas e por moi profesionais de alto nivel que fosen pertencente á institución, non? Quer dizer que cando as cousas se fan como se deben facer, coa participación de todos os posibles implicados, chegando a través da reflexión a consensos sobre temas que ás veces son temas complicados, que son temas difíciles, no que hai que conciliar perspectivas, intereses, tradicións, etc., diferentes, pois, naturalmente, os documentos teñen outra forza, non? E eu aspiro a que, neste caso, se demostre que, facendo as cousas dunha certa maneira, os logros poden ser millores e maiores, e, por tanto, que tamén todas as persoas que están implicadas no patrimonio, que participaron directamente ou por proximidade na elaboración deste documento, sintan que a forza da sociedade civil é a que, ao final, acaba tendo que mover o mundo. E que tamén mova e como se faga a xestión de patrimonio no posible, no futuro, e tamén, bueno, que mova os que teñen que tomar as accións de goberno nun sentido ou noutro, no sentido que se está reclamando desde a sociedade. Por tanto, moitas grazas de novo, parabéns, e empezamos hoxe un novo camiño.